Hoy aquí son dos propuestas de proyectos. Se a semana pasada a ECHO organizaba esta charla para tentar atraer investimento do mercado ruso, mañá ofreceranos unha xornada sobre a Lei Orgánica de Protección de Datos de carácter persoal. Todas as empresas, non importa cal sexa a súa área de negocio ou o seu tamaño, están obrigadas a cumprir esta lei e o primeiro paso para isto é coñecela. Dado que moitas PEMEs, debido á súa estructura organizativa, non dispoñen de persoal abondo ou coa cualificación necesaria para dedicarlle o tempo preciso, nesta xornada intentarase explicar de forma sinxela en que consiste, que nos pide que fagamos, como podemos facelo e as consecuencias de non levalo a cabo, acompañando toda a información cun exemplo práctico. Deste xeito, anímase a todos os interesados en acudir mañá, mércores día 9 ás 8:30 da tarde, ao Telecentro de Chantada, e así poder recibir a información precisa en beneficio da súa empresa.